no ano 1969 saín no tren destino a Suiza. Eu nin sabía onde quedaba este país. Saímos da Coruña ás 9 da mañá. Chegamos a Burgos de noite. Averiousenos o tren e tivemos que quedar toda a noite parados. Era o día 1 de febreiro. Recordo que era unha noite de xiada criminal. Pensei morrer de frío no tren. Non había bocadillos, nin auga, nin sequera donde podela comprar. A mañanciña puidimos seguir viaxe ata Irún. Chegamos á noite. Unha vez ali baixamos do tren e levaronos a unha sala moi grande, onde había xente de toda España. Nos deron bocadillos, auga e café e fixéronos a revisión médica. Antes de pasar a fronteira, puxéronos unhas chapas con un número. Parecíamos becerros que hoxe tamén os chapean. Pasada a fronteira, nos esperaba outro tren. Que bonitiño era e tiña calefacción e que ben se estaba. A mañá siguiente chegamos a Ginebra. Ali veu o revisor, mirou a chapa e colleume pola man e levoume a outro tren. Ali esperamos un pouco e pronto comenzou a andar. Despois de 4 horas máis de camiño, cheguei ao lugar onde tiña que baixarme e veu o revisor e volveu a mirarme a chapa, sinalándome que me tiña que baixar. Doutra maneira non nos entendíamos. Baixei do tren e veu unha señora cara a min e díxenme: "Hola, mi chica, eu soy Carmen e vengo a esperarte." Levoume a unha casa que tiña 3 viviendas en cada piso, 4 habitacións, unha cociña e 2 baños. En cada habitación estábamos 2 chicas. Había de Andalucía, Navarra, Castilla, Extremadura, Asturias e Galicia. Na fábrica traballábamos 250 persoas. Había italianos, austriacos, alemáns, suizos, españoles. E despois de 5 anos traballando na empresa, morreu o noso xefe de cáncer e deixounos a todos os traballadores 1 millón de francos suizos no testamento, diñeiro que nos entregou a súa filla. Fomos os 250 traballadores ao enterro. Lle tiñamos moito afecto e nos invitaron a todos a comer nun restaurante. Pasada unha semana, déronnos 500 francos. Unha compañeira miña, que levaba 30 anos na empresa, déronlle 3.000 francos, que equivalía a 500.000 pesetas daquela época. No meu grupo traballaba unha señora italiana, que estaba toda contenta, se lle casaba unha filla. E con eses cartos fixeron unha festa moi grande e moi custosa. En Sicilia tiña costume de que despois da noite de bodas a sogra poñía as sábanas no balcón para que as viran os veciños e comprobaran que a noiva era virxe. Neste caso non foi así e a rapaza non o era e o marido a devolveu aos seus pais. En total, foron 27 anos os que tardei en volver a casa.